Atender as persoas con síndrome de Down ou outras discapacidades intelectuais de cara ao seu envellecemento. É o obxectivo dun programa pioneiro en Galicia que está a desenvolver a Asociación Down Pontevedra Xuntos. Fai uns anos era algo que non existía, que era o envellecemento, que se dedica a facer seguimientos constantes das persoas a partir de unha determinada edad, concretamente 34 ou 35 anos, lle fan uns seguimientos, uns test anuales para ver a evolución. Un traballo que tamén se dirixe a preparar os usuarios de cara a un posible escenario no que precisen ingresar en residencias para garantir os seus coidados. Ese posible camiño que poda suceder, se nas casas non teñen posibilidades logo de poder cuidalos, pois de ir a unha residencia para que ese paso xa non sea traumático, porque eles xa teñen relación, van a visitar as residencias, os usuarios de residencias veñen aquí. Este programa é un dos eixos de actuación da Asociación. Down Pontevedra Xuntos traballa tamén no ámbito educativo, con profesionais da entidade en contacto permanente cos orientadores dos colexios onde están os rapaces e no eido laboral. Pero temos bastante colaboración de empresas da contorna para poder facer prácticas ou incluso contratacións laborales. Neste momento temos 27 personas no programa de empleo. Todas elas tuveron algún tipo de experiencia xa laboral. Uns están traballando, outros están á espera de empleo. Dende o ano 1991, no que foi constituída, a asociación non parou de medrar. Actualmente, dende as súas instalacións na Rúa do Gorgullón, atenden a máis de 120 usuarios. A máis de 120 usuarios, fundamentalmente de síndrome de Down, aunque tamén acollemos en etapa adulta a usuarios con outras discapacidades intelectuales, que incluso en este caso temos unha lista de espera de 60 personas que querrían entrar na asociación, pero que por capacidade e por posibilidades non podemos admitilas. Esta sede pontevedresa recibiu hoxe visita do alcalde. Miguel Anxo Fernández Lores destacou o esforzo de Down Pontevedra Xuntos na integración laboral, a formación e o ocio. O único que quero decir é que, que parabéns polo traballo e porque fan unha cidade máis xusta, máis cohesionada e atenden a necesidades que dificilmente ou con dificultades podemos atender desde as administracións. Actualmente a asociación conta cun equipo integrado por 17 profesionais.